A publicación da Memoria de Responsabilidade Social da Universidade da Coruña responde a un exercicio de transparencia que pretende achegar a actividade da UDC aos seus grupos de interese e ao conxunto da sociedade. Esta memoria reflicte a cooperación entre a Universidade e Inditex e o seu compromiso coa responsabilidade social, que dá lugar a experiencias de colaboración exitosas como a Cátedra Inditex, o curso de especialización en responsabilidade e innovación social, o programa de estancias de doutoramento no estranxeiro Inditex UDC e o programa InTalent para atracción e contratación de talento investigador internacional. A colaboración entre universidade e empresa como motor para o desenvolvemento tecnolóxico, a innovación, a promoción do talento e a internacionalización supoñen, xunto a coidado do medio ambiente, o fomento da igualdade e integración social, os principios básicos de actuación da Universidade Coruñesa. O Consello Social é órgano de máxima representación da sociedade na universidade e, como tal, aboga pola satisfacción das necesidades e expectativas da cidadanía no eido universitario. A actividade universitaria, ao igual que a responsabilidade social, non pode entenderse sen mecanismos de diálogo que incluan a todos os grupos de interese. Unha comunicación que resulta imprescindible na toma de decisións estratégicas. O campus de especialización, os centros tecnolóxicos e de investigación e as cátedras son o reflexo do compromiso da universidade coa sociedade a través de convenios e proxectos que incluen a responsabilidade da UDC co medio ambiente, avalada en 2017 pola iniciativa Green Metric. Un esforzo froito do compromiso da UDC cunha xestión responsable e dun marco de exixencia propio da responsabilidade social universitaria.